Imos empapelar Alte. Ola, somos parte do equipo que fai posible o Salto en Galiza, un medio independente, asambleario e coa mirada posta nos movementos sociais. A estas alturas xa saberás o que a multinacional portuguesa, a Xunta e Greenalia queren facer no corazón do país. Queren instalar unha fábrica que producirá 400.000 toneladas de celulosa, absorberá 46 millóns de litros de auga ao día e hipotecará as nosas vidas para sempre. Está en xogo o futuro dos nosos ecosistemas. Desde o Salto intentamos facer o que mellor sabemos para conseguir paralo. Levamos máis dun ano investigando quen está detrás e seguindo as mobilizacións das veciñas da Ulloa desde Palas de Rei ata Bruxelas. Para iso, producimos un documental e acudimos a todas as protestas. Ofrecemos unha tribuna de expresión a todas as veciñas implicadas e fomos o único xornal en sinalar con nomes e apelidos aos responsables. Queremos seguir facendo, pero o bo xornalismo conleva moitos recursos. Custa acceder ás mellores bases de datos, custa desprazarse, custan os medios técnicos e, por suposto, custa pagar ás mellores xornalistas, fotógrafas e deseñadoras. Por iso lanzamos un crowdfunding, para seguir facendo xornalismo crítico, xornalismo libre, sen empresas detrás, sen xefes, sen donos e sen censura. Porque nós non somos como o resto. A nós non nos financia ningunha celulosa, nin ningunha empresa que non respecte os dereitos humanos. Non lle debemos nada a ninguén. Só ás nosas máis de 10.000 socias e socios e aos nosos case 2 millóns de lectores e lectoras ás que xamais lles cobraremos por lernos. Nunca faremos os nosos contidos de pago porque creemos que a información é un dereito. Por iso é tan importante que, se podes, nos apoies. Quen queres que conte a nosa historia? Eles ou nós?